Comité Nacional do pasado sábado foi efectivamente moi participativo e ademais deu boa proba da madurez desta organización porque a meirande parte, por non decir a totalidade das intervencións dos compañeiros e as compañeiras insistiron na necesaria autocrítica, non podía ser menos neste momento, en analizar pormenorizadamente as eivas que tivéramos tanto como organización como goberno e que desembocaron nos resultados electorais do pasado 1 de marzo, pero sobre todo na necesidade de mirar cara adiante. Fixeron fincapé no fortalecemento, na fortaleza institucional e orgánica que ten este partido e sobre todo na necesidade de mirar cara adiante e de acometer ese futuro con ilusión, con fortaleza e co mellor recurso que temos, que son os militantes e as militantes. As asambleas locales celebraránse entre o 19 e o 29 deste mes de marzo. A función é elexir as delegacións que deben de ser, ademais, deben de cumplir os nosos estatutos e, por exemplo, teñen que ser paritarias, teñen que cumplir esa proporcionalidade de 60-40 entre os dous xéneros. Todas as delegacións conformarán o Congreso Extraordinario que se reunirá a fines de abril para acadar unha nova dirección e unha nova persoa ao fronte da Secretaría Xeral. O Congreso Extraordinario estará formado aproximadamente por 500 persoas, 500 delegados e delegadas, 490 e pico. É un número moi semellante ao que formou parte do último Congreso, do Congreso Ordinario que tivemos no mes de xullo. De feito, o baremo que se utiliza para a representatividade das agrupacións locais é exactamente o mesmo. A orde do día é unha orde do día no que ten dous niveis, digamos, un protocolario ou institucional de saúdos, de discursos de apertura e de peche, e outro que é o cerne do Congreso. Haberá un punto da orde do día no que se poderá proceder a unha análise política, unha análise das causas que levan a este Congreso Extraordinario ou do momento político dese Congreso Extraordinario e do momento político que o partido estará a vivir nese momento a fins de abril, xa casi no medio da precampaña para as eleccións europeas, polo tanto será un punto que ten moita relevancia e logo a presentación das candidaturas ao Secretaría Xeral, a elección da Secretaría Xeral e, posteriormente, a elección da Comisión Executiva Nacional. Para presentar unha candidatura hai que contar co aval dun mínimo dun 20% das persoas que forman parte desas delegacións que foron elexidas nas súas agrupacións. Polo tanto, hai aí unha democracia moi intensa. E, en segundo lugar, calquera candidatura, calquera persoa que queira presentarse como candidato ten as mesmas condicións de igualdade e conta cos mesmos recursos que calquera outra. Polo tanto, hai igualdade entre toda a militancia e hai unha práctica democrática neste partido dende fai moitos anos. Así que, sexa como sexa o Congreso, haxa as listas que haxa, nacerán de onde nacen todas as listas no Partido Socialista, que son da base da militancia, e virán avaladas por un procedimento profundamente democrático. É obvio que nun momento en que as novas tecnoloxías e a rede está construindo novas comunidades de participación e de opinión, bueno, pois esas ferramentas son tamén útiles para intercambiar opinións, reflexións, para construir foros, debates, etc. Eu penso que todos esos canles de falar, de dialogar e de debater están ben, sempre que sexan estritamente respetuosos cos compañeiros e coas compañeiras e que vayan para construir, para as ideas, o debate en torno ás ideas, á reflexión, sempre bon. E no Partido Socialista estamos moi acostumados a facelo, moi acostumados a que ese sexa o cerne do noso facer diario, donde xurde a nosa adaptación da nosa ideoloxía ás sociedades modernas, ás sociedades contemporáneas. Polo tanto, a min pareceme sempre que falar e escoitar é unha boa idea. Eu penso que o Partido Socialista tampouco precisa dunha secretaria xeral ou dunha muller na secretaría xeral para demostrar que é o partido da igualdade, para demostrar
que a situación das mulleres na vida política, na vida pública hoxe en día en España e en Galicia é a que é a da representatividade que é gracias a que o Partido Socialista foi o primeiro en apostar por cuotas, foi o primeiro en apostar por visibilizar as mulleres. Polo tanto, non penso que haxa nada máis que demostrar, non? Pero un día seguramente haberá unha muller na Secretaría Xeral pois o día que algunha compañeira queira e os compañeros e as compañeiras pensen que é un referente importante e un referente interesante nese momento para a cidadanía. Agora mesmo dúas prioridades por riba de todo. A primeira, facer propostas sensatas, rigurosas, como os socialistas facemos sempre, cara á cidadanía, para atallar a crise, para seguir fortalecendo a Galicia neste momento de crise e para levar as propostas da socialdemocracia ao Parlamento tamén, que debe de ser a cuna do debate político, e para explicarlle á cidadanía que a socialdemocracia galega, que os socialistas galegos temos tamén propostas que hoxe están a poñerse en marcha dende o Goberno de España, dende outros gobernos, e que Emilio Pérez Touriño e o goberno seu veu poñendo en marcha, e iso nos permitiu fortalecer a Galicia neste momento de crise. E a segunda, decirlle á cidadanía que non permitiremos que o goberno do Partido Popular dé un paso atrás en todos os dereitos, en todas as garantías de benestar adquiridas nestos anos de goberno de Emilio Pérez Touriño. Non daremos e non permitiremos que se dé un paso atrás na protección do territorio. Non permitiremos que se dé un paso atrás na modernización das nosas infraestructuras. Non permitiremos que se dé un paso atrás na aposta e no investimento por unha educación pública, por unha sanidade pública, por unha atención social. Non permitiremos que as mulleres en Galicia den ou retrocedan nos seus dereitos. Hai compañeiros e compañeiras que se incorporan á vida parlamentaria, pero hai outras persoas de longo recorrido, de longa experiencia, e eu penso que non será difícil atopar un modelo que permita o grupo traballar moito e arreo no territorio, trasladar as nosas agrupacións, pero sobre todo a cidadanía, cales son as propostas do Partido Socialista, cal está sendo o traballo do Grupo Socialista no Parlamento Galego, insistir en que a Cámara Galega siga sendo o cerne do debate político. Ese foi o compromiso que adoptamos na anterior legislatura, o feito de que o presidente Touriño respostara cada 15 días as preguntas e comparecera tantas veces dentro da Cámara, convertiu o Parlamento Galego nun lugar rico, nun lugar vibrante de debate, nun lugar onde se construía a política. Manter ese dinamismo e ese traballo na Cámara Galega e, dende logo, axudar facer as nosas propostas para que as reformas legislativas se faigan todas a prol do benestar e dos dereitos dos homes e das mulleres de Galicia. O Partido Popular está tentando, dende o 1 de marzo, mesmo dende o momento da campaña electoral, dúas cousas. Está tentando agochar, esconder as súas responsabilidades obvias en diferentes investigacións que se están levando a cabo tanto de espionaxe como de corrupcións, como de cuestións vinculadas con tráfico de influencias, nomeadamente nas comunidades de Madrid e de Valencia, pero que seguramente tendrán un percorrido por outras comunidades, e que no fondo nos están falando da financiación do Partido Popular, porque no fondo nos están falando da financiación, e o que todos escoitamos é que se está falando da financiación do Partido Popular. E outro intento do Partido Popular é querer decir que o goberno de España está débil, que o resultado electoral do 1 de marzo demostra que remata un ciclo político. E non é certo. E non é certo. Os socialistas gústanos que os cidadáns nos reclamen a nós maiores cotas de honestidade. Porque nós
pensamos que só hai unha maneira de facer política, que é coa mirada limpa, e que é mirando á cidadanía, e que é un facer política e convertir a política nun instrumento que desenrole e que faiga dos cidadáns os protagonistas desa vida política. O goberno de España está gobernando e está forte, e fai un ano os galegos e as galegas maioritariamente respaldaron a José Luis Rodríguez Zapatero e o Partido Socialista, como no resto de España. E nas eleccións europeas, o Partido Socialista vai a estar aí, vai a defender o traballo feito por os seus europarlamentarios, pero sobre todo unha concepción dunha Europa solidaria e dunha Europa que neste momento de crise mira aos traballadores, mira as familias, mira as empresas e mira para defender o público. Nunha Europa que hoxe ten que mirar a socialdemocracia para atopar respostas e para atopar saídas para esta crise que, por certo, chega porque fracasan todas esas receitas neoliberais e conservadoras que tanto leva defendido o Partido Popular. E non lle vamos a deixar o Partido Popular nin agochar a súa responsabilidade, nin, dende logo, convertir as europeas en primarias, nin convertir ou intentar de levar á cidadanía a idea de que o goberno de España está débil. Ganaremos as eleccións europeas, ganaremos as eleccións municipais e ganaremos as eleccións o goberno de España cando sexan e cando toquen. A verdade é que foi para min unha honra ser secretaria de organización dunha executiva na que o secretario xeral era Emilio Pérez Touriño e o vicesecretario xeral Ricardo Varela. Para min foi unha honra compartir con compañeiros e compañeiras unha parte, ainda que foi pequena, dese camiño que eles levaron durante 10 anos e que levou a este partido as maiores cotas de representación institucional e o maior éxito que tiveramos na nosa historia democrática, que foi acceder ao goberno da Xunta. A verdade é que estes 7 meses foron apaixoantes, permitíronme coñecer moito máis as agrupacións, coñecer a parte máis polo miúdo, a musculatura do partido. A verdade é que teñamos algúns proxectos de calado dirixidos á formación da militancia, á coordinación da militancia coas estructuras institucionais, a potenciar a utilización das novas tecnoloxías e das redes, e a verdade é que espero poder continuar. Espero ter a oportunidade de continuar traballando na Comisión Executiva ou onde os compañeiros e as compañeiras que irán, pero a verdade é que o traballo de organización é un traballo moi bonito e especialmente nesta federación, no PSDG. Pouco a pouco, claro, sí, porque unha campaña electoral e un tempo de precampaña que ademais foi longo, sempre comportan un certo agotamento, un certo esgotamento incluso físico, do que temos que recuperarnos. Pero, desde logo, eu penso que estamos todos con ilusión, mirando ao futuro, con ganas de empezar xa. Eu penso que o conxunto do partido, se puidera, tiña o Congreso mañá, e xa nos poñíamos a tarefa de facer oposición, de construir proxecto, de mirar aos cidadáns e dicirlle a que estamos os socialistas para pedirlles de novo a súa confianza. Eu penso que a militancia está disposta e estamos todos dispostos a sair a traballar mañá, a facer esa campaña das eleccións europeas e, dende logo, a construir ese proxecto para poñer en valor o que fixo o goberno de Emilio Pérez Touriño, para poñer en valor o que foron estes 10 anos de éxitos do socialismo galego, para respaldar os nosos alcaldes e as nosas alcaldesas, os presidentes das deputacións, para decirlle a Galicia que o socialismo galego está máis vivo que nunca e máis disposto que nunca a construir aliadamente coa sociedade un futuro de cohesión, de progreso e de benestar.